Estas 4 vitrinas son un reflexo do intenso comercio que hubo na zona. En primeiro lugar, hai unha ánfora, un recipiente empregado para o transporte de alimentos como viño, aceite, salgaduras ou salsas. Na segunda vitrina poden ver exemplos de cerámica chegada de fora. É moi variada, como a cerámica de luxo ou terra sigilata, chamada así por levar un selo ou sigilum no seu interior. Cada taller tiña o seu propio selo, polo que a través del era posible coñecer a súa procedencia. Tras isto, hai un taboleiro dun xogo romano, tábula la truncularia ou mesa dos ladróns. Descoñécense as súas regras, aínda que se sabe que se xogaría con fichas e habería que comer ou roubar as fichas do contrario. Se seguen co percorrido poden ver algunhas xoias de orixe romana. De novo temos indicios do intenso comercio co Mediterráneo. Pendentes, fíbulas, colgantes ou agullas para suxeitar o pelo. E na derradeira vitrina temos un dos elementos máis importantes, as moedas. Todas son de orixe romana. No estante superior pódense ver algúns dos denarios, moedas de plata que dan orixe á nosa palabra diñeiro. 28 denarios foron atopados xuntos formando un tesouriño nun buraco no chan dunha casa. O resto das moedas son de bronce, na súa maior parte ases, pero tamén hai sestercios e dupondios. Na mesa central da sala represéntanse as diferentes campañas arqueolóxicas que se levaron a cabo no monte. Cando abandonen o edificio poden continuar o percorrido con audioguía polo Monte Trega no seguinte punto, que atoparán ao lado do cruceiro na zona do aparcamento.